É a estampa de anegamentos que deixa o paso da borrasca Joseph por Galicia. Choveu sen descanso, sobre todo no interior de Pontevedra e da Coruña, pero tamén na provincia de Ourense. Así que poucos se libraron. Temos moitos ríos desbordados. Este é o efecto do Umia, pero tamén hai desbordamentos en Padrón ou Gondomar e outros ríos están a esta hora en risco. Hai casas anegadas e moitos problemas para circular, sobre todo na rede secundaria. O vento tamén fixo das súas, mesmo levou o tellado enteiro dunha casa en Salvaterra de Miño. A onde ven acabou ese tellado, e fíxense, porque aí está a casa a varios metros de distancia, un fogar que agora mesmo se atopa ceo aberto. Houbo que acudir tamén por inundacións en baixos e garaxes, como os que acabamos de ver, preto de Santiago, ou nunha rúa de Pontevedra, onde os veciños quedaron cercados literalmente pola lama. Saudos, moi boas tardes. O tráfico tamén se complicou moito con accidentes tan aparatosos como o desta mañá na AP9 en Oroso, a carón de Santiago. Foi de feito o suceso máis grave a consecuencia do temporal. A imaxe é tremenda. 24 coches se viron implicados neste choque múltiple que deixa varios feridos, entre eles 2 deputados galegos. Houbo que cortar a autoestrada e formáronse atascos kilométricos cos vehículos atrapados na AP9. Nuns minutos, neste telexornal Mediodía, imos comprobar en directo a situación do tráfico. Os usuarios do tren en Galicia venceron con problemas para viaxar e aínda co susto no corpo do que pasaba nas últimas horas. En Monforte, os viaxeiros tiveron que ir en autobús aos seus destinos despois de que un desprendemento impactara contra a locomotora do Albi ao seu paso por Quiroga. Os pasaxeiros notaron o impacto e, claro, o susto foi grande. O ministro de Transportes, Óscar Puente, acaba de referirse a ese accidente precisamente de tren. Di que é causa das condicións extremas da chuvia e que os desprendementos son inevitables. Que se produzca algún desprendimiento es algo lamentablemente casi inevitable, ¿no? Pero no significa que haya inseguridad. De hecho, como digo, el incidente se saldó simple y llanamente con daños en la parte delantera del tren, ¿no? En Galicia repáranse as pezas dos parques eólicos de todo o mundo. Saen desta empresa de Oroso, a de Siemens Gamesa. Hoxe estrearon un novo sistema para verificar o proceso de reparación. Alfonso Rueda pon en valor a busca de calidade na fabricación e destaca o potencial do noso sector eólico. Piezas que vienen de Brasil, de Australia, de toda Europa, de muchísimos lugares del mundo, vienen a repararse aquí porque los que las envían, teniendo seguro otros lugares para elegir, deciden que aquí es donde mejor se lo pueden hacer. O Goberno vai regularizar máis de 500.000 de inmigrantes. Faino a través dun decreto lei, o que se traduce en que a norma pode esquivar a votación no Congreso. Poden acollerse á regularización todos os inmigrantes que leven polo menos 5 meses en España e que non teñan antecedentes penais. O PSOE pactou a lei con Podemos. Á portada traemos unha imaxe que nos atopamos nun dos puntos máis turísticos de Galicia. Con esta forza descarga auga na fervenza do Ézaro, no concello de Dumbría. Nesa zona da comarca de Fisterra tamén choveu con ganas e o río Xallas vai cheo. As chuvias abren paso á neve que xa callou nas montañas, como ven tamén nas vías que comunican Galicia coa meseta. Estas son imaxes en directo da A52 á altura da Mezquita. Nos deportes, o celtismo recibe a Fer López. Esta mañá presentouse co seu novo dorsal, o 8 que deixou Fran Beltrán. Estas son imaxes da conferencia de prensa co director deportivo. Antes xa se adestrou co equipo en Afouteza. É o primeiro reforzo de inverno dos de Giraldez. Nas últimas horas, a protagonista foi a chuvia, agora pola tarde será a neve a que marque a actualidade. O interior de Galicia volverá a estar en aviso por nevaradas en cotas superiores aos 600-700 metros. E todo isto sen perder de vista a situación no mar, porque o litoral segue un día máis en aviso laranxa.
A borrasca Joseph deixa un regueiro de incidencias por toda Galicia e non só a chuvia, tamén causou problemas o vento e mesmo a Sarabia. En Salvaterra de Miño, o vento precisamente levantaba o tellado dunha casa como se de cartón fose e apareceu a varios metros tirado da vivenda. A Sarabia provocaba accidentes en varias vías. Na AP9, en Oroso, chegaron a bater ata 24 coches e hai varios feridos. En Padrón rebordou o Sar e varias casas quedaron precisamente illadas por este motivo. Tamén rebordaba o río en Gondomar, na comarca do Valmiñor, e ata en Pontevedra cidade houbo incidencias importantes pola chuvia. Son só 5 exemplos das máis de 800 incidencias que deixa a borrasca. Dende o aire aínda se aprecia mellor a magnitude que tivo, con terreos anegados, con ríos desbordados e vivendas illadas. Son imaxes da zona de Caldas, tamén as tomamos no Sar, en Ponte Maceira. Unha das comarcas máis afectadas polas inundacións é a de Caldas. Houbo desbordamentos en concellos como o de Cuntis ou o de Portas. Aí temos a Alejandro, contanos que é o que vemos nestes momentos. Pois Marta, agora mesmo temos unha situación algo máis tranquila, pero non podemos perder de vista a evolución dos ríos. Queremos amosarvos agora mesmo en directo neste telexornal Mediodía como está a situación aquí en Portas. Aquí conflúen varios caudais, entre eles o do río Umia, que se atopa a uns 600 metros de onde estamos nos agora mesmo en directo. E como poden comprobar en directo, pois está totalmente fora de si. Unhas enchentes que provocaron varias incidencias. Por exemplo, en Caldas, como ti ben comentabas, Marta, pois hai varias zonas totalmente inundadas. Aquí en Portas a crecida desta zona pois obrigou a cortar a circulación na estrada que comunica este concello co veciño de Caldas de Reis, e tamén neste municipio pois un mozo de 20 anos viuse sorprendido cando tivo que ser rescatado cando se viu sorprendido pola crecida do río mentras cruzaba unha estrada. Como ben decimos, son varias as incidencias, estamos moi pendentes da evolución dos ríos e tamén moi pendentes se volve a chover con certa intensidade. O Mandeo, o Tambre, o Sar, o Ulla, o Umia, o Lérez, o Verdugo e así poderíamos seguir. Prácticamente todos os ríos das provincias da Coruña e de Pontevedra aumentaron considerablemente o seu caudal ata rebordar e inundar as zonas lindeiras. A auga anegou áreas recreativas, muiños, aparcadoiros e baixos de algunhas casas. Dolle a volta aos congeladores a todo. Esta é en Caldas de Reis. Alí a estrada que vai cara a Portas tivo que pecharse e Protección Civil rescataba un mozo de 20 anos atrapado no seu coche. Entraron nunha zona que estaba totalmente anegada e caeulles o coche á auga e tuveron que rescatar os compañeiros. A borrasca Joseph deixou máis de 800 incidencias en toda Galicia. En Navia de Suarna, en Lugo, caeu a ponte de Aceña. Iso si, a provincia máis castigada foi a de Pontevedra. En Lalín, os bombeiros non tiveron descanso. Hai árbores caídos que están incomodando que o paso nas estradas, claro. Tamén houbo medio cento de sinistros con feridos e, aínda así, afortunadamente, ningún incidente que afecte nin á saúde nin á integridade física das persoas. No 112 fan esta lectura. Satisfeitos, por qué? Porque a poboación se comportou, tomou as medidas de seguridade. Pero non se pode baixar a garda porque veñen máis frontes. Agora temos a situación da entrada da masa de aire frío con chubascos, puntualmente treboentos. Meteo Galicia avisa que a cota de neve pode baixar os 600 metros. Houbo moito traballo tamén para atender os accidentes de tráfico que se derivaron deste temporal. Un dos máis aparatosos foi o choque múltiple con ata 24 coches implicados na AP9 á altura de Oroso, moi preto xa de Santiago de Compostela. Produciuse esta mañá despois dunha sarabiada e deixou varios feridos e retencións kilométricas. Carmen. Unha forte saraivada que caía contra as 9 da mañá semellase a causa deste accidente múltiple que se registraba a esa hora aquí na autoestrada AP9 á altura do punto kilométrico 52 no concello de Oroso en dirección a Santiago. Hai máis dunha vintena de vehículos implicados, algúns deles mesmo atravesaron a autoestrada e acabaron caendo nesta zona. Hai ademais 3 persoas, 3 feridos que foron trasladados ao Hospital Clínico
tráfico de Santiago. Consecuencia deste sinistro, producíanse a esa hora, a primeira hora, rinquileiras kilométricas ata que se conseguiu habilitar un carril en dirección a Santiago e tamén ata que foron retirados os vehículos implicados neste accidente múltiple. Unha forte sarabiada sorprendía contra as 9 da mañá os condutores que circulaban pola autoestrada AP9 á altura do quilómetro 52 en dirección Santiago. O pedrazo barállase como a principal causa que provocaba a esa hora este accidente en que se viron implicados máis dunha vintena de vehículos. Había granizado, entonces estaba completamente blanco de golpe, entonces cuando llegamos a esta zona yo ya me encontré a lo lejos un choque en cadena, yo fui frenando pero ya me dieron por detrás y ya nos quedamos todos enganchados. Caiu un granizo moi forte, había moitísimas bolas de xeo na calzada, entonces a única posibilidade que tiña ir polo medio, porque había coches aos lados, eu creo que fun dos primeiros, pero non tuve forma de esquivar o do medio, parou de golpe, petei denlle por detrás, despois o problema foi o que hubo detrás, claro. Cheguei, xa vi un camión aí parado, a autopista estaba taponada e estaba unha granizada tremenda na carretera. O único que podemos facer é tocar o freno e non deslizarse contra os outros coches. Ao lugar do accidente trasladáronse de inmediato os servizos sanitarios do 061, varias patrullas da Garda Civil de Tráfico, a Policía Local e os bombeiros de Ordes. Como consecuencia do choque múltiple, 3 persoas resultaron con feridas de distinta consideración e foron trasladadas ao Hospital Clínico de Santiago. Nun primeiro momento foi preciso desviar o tráfico na saída de Ordes pola Nacional 550 e producíronse ringleiras kilométricas na autoestrada, pero a estas horas xa está completamente restablecida a circulación. Iso é precisamente o que imos comprobar a estas horas, ás 2:38 da tarde, imos en directo ata o punto onde se producía o accidente múltiple. Xoel, cal é a situación arestora? Conseguiron xa retirar os vehículos? Pois o certo, Marta, é que aínda neste punto continúan traballando efectivos de mantemento desta autoestrada AP9 porque non se conseguiron retirar aínda todos os vehículos accidentados. Cando menos 2 deses turismos seguen, como poden ver, na marxe dereita da vía, fora da calzada, iso sí, pero isto non permitiu aínda que se poidese recuperar a total normalidade. Agora mesmo está aberto o tráfico en ambos os dous sentidos, pero en dirección a Santiago de Compostela, a altura deste punto kilométrico 52, un dos carrís permanece aínda cortado. En calquera caso, nestes momentos, circulación fluida, pasou o peor da borrasca, pero aínda así, moito ollo nas estradas. Outro importante accidente derivado do temporal producíase na A55 en Carballo. Era nada máis comezar o día contra 7 desta mañá. 2 persoas quedaron feridas graves ao saír co coche fora da vía e bater contra outro vehículo. Tamén acababa de caer unha forte sarabiada. Pero non só a sarabia complica a circulación, tamén o fai xa a neve. Estamos a ver en directo as imaxes que nos proporcionan as cámaras da D7 en 2 puntos da A52, a principal vía de comunicación da provincia de Ourense coa Meseta. Estas son imaxes da Cámara da Canda no concello da Mezquita. Por momentos neva con intensidade, pero agora mesmo a calzada está limpa e circúlase, como vemos, sen problema. As quitaneves están pasando continuamente para manter así o firme. Imos a outro punto, da mesma vía, xa no concello da Gudiña. Aquí tamén neva con intensidade por momentos, pero agora mesmo parou un pouco a calzada, igual que no outro punto está limpa e pódese circular con precaución. Tamén o temporal afecta o tráfico ferroviario. Unha árbore caeu sobre a vía en Curtis e ocasionou atrasos de máis dunha hora na liña de media distancia entre a Coruña e Ourense. Foi o sume segue dunha noite moi complicada cos pasaxeiros dun tren que quedaron parados na vía tras sufrir un desprendemento de terras en Quiroga. Cristina, onde está o tren Albia accidentado?
O Albia, que onte arrolou un desprendemento de terra e pedras á altura do concello de Quiroga, está hoxe parado na estación de Monforte á espera de revisión. Sufriu danos na chapa. Ao ter ese convoi parado, Renfe está desplazando en autobús a algúns pasaxeiros, concretamente os que ían esta mañá en dirección Ourense. Tamén houbo afectación pola caída dunha árbore en Curtis. Os pasaxeiros foron transportados en taxis ata Rábade. Chegaron aquí a Monforte con 76 minutos de atraso. Pasadas as 11 da mañá chegaba a estación de Monforte o media distancia previsto para as 10, que fai o percorrido entre a Coruña e Ourense. A causa do atraso foi un árbore que caeu na vía á altura de Curtis. Mandáronnos un taxi e logo pois viñemos de Rábade a Monforte de Lemos. Pero o tren quedou ali parado porque estaba en mal estado a vía. Máis desconcertados estaban os pasaxeiros que agardaban na estación de Monforte para ir a Ourense. No tengo ni idea. Dice que hay demora y ya está, de las 9:46. Debe ser también por el temporal, pero el retraso es demasiado ya. O sea, teníamos que salir a las 9:45 y ya son las 11:10 y nada, que llega el tren. E segue parado na estación de Monforte o Albia, que bateu contra un desprendemento en Quiroga. Con este convoi inutilizado pendente de revisión, Renfe optou polo autobús para trasladar a Ourense os pasaxeiros da liña Lugo-Madrid. Ahora o autobús a Ourense por Renfe e logo coller. Chamei a mañá tamén a atención al cliente de viajeros porque dicen que sí que vai ir o das 5:04 e os aves que están funcionando. A última hora dixéronos, estamos esperando o bus, hai que marchar. Sí. A propia estación sufriu os efectos do temporal, cos accesos subterráneos pechados por inundación. Afortunadamente todo quedou nun susto. Onte, a iso das 9 da noite, o Albia, que facía ese percorrido entre Barcelona e Galicia, batía contra unhas pedras que estaban na vía. Foi preto do Freixeiro, na provincia de Lugo. En Monforte, os pasaxeiros foron recolocados noutros trens e autobuses. Os viaxeiros, sobre todo dos coches dianteiros, notaron un forte impacto no lado esquerdo. A cabeceira do tren acababa de bater contra unhas pedras que se atopaban na vía. El maquinista en un momento determinado llegó a su destino, creía que había impactado con un jabalí y no tenía claro que se produzca algún desprendimiento. Es algo lamentablemente casi inevitable, ¿no? Pero non significa que haya inseguridade. As consecuencias no impacto no Albia, que hoxe estaba estacionado na estación de Monforte, víamolas nas fotos que os pasaxeiros colgaron nas redes sociais. O convoi estivo parado durante uns 55 minutos no lugar do incidente. Unha vez que o maquinista inspeccionou os danos, decidiu seguir ata a estación de Monforte a unha velocidade moi reducida. Que sí que temos que celebrar é que non houve ningún tipo de persoa ferida, ni ningún tipo de incidente de tipo persoal con ningún viaxeiro. Os viaxeiros destacan a actuación da interventora que foi informando en tempo real de todo o que estaba acontecendo. Unha vez en Monforte, os usuarios con destino a Sarria e a Lugo continuaron a viaxe en autobús. O resto seguiu ata a estación de Ourense. Alí, finalmente, tamén foron transbordados a autobuses os pasaxeiros que tiñan como destinos Vigo, Santiago e a Coruña. Ás 6 desta mañá, Renfe informaba que o tráfico quedaba restablecido. Hoxe mantense a redución de velocidade. Seguen suspendidas varias liñas convencionais de tren con transporte alternativo por estrada vea. Sí, autobuses como este encargáronse esta mañá de trasladar os viaxeiros entre Vigo, Guixar e Ourense, sustituindo o tren que fai o percorrido pola beira do Miño. Tamén houbo alternativa por estrada para os viaxeiros entre Ourense e Santiago pola vía convencional. Os trens de alta velocidade circularon, iso sí, con limitación polo temporal de 160 km por hora, o que provocou algúns atrasos. Segunda xornada de traslados por estrada para os viaxeiros do tren entre Vigo e Ourense pola liña do Miño. Polo temporal que hai, decidiron mandarnos en bus, máis ou menos ao mesmo tempo. Ya nos lo dijeron ayer, sí. Oxe, ben, ayer fatal, moito aire e moitísima chuvia, moitísima. A alternativa por estrada afecta a 4 trens entre Vigo e Ourense e outros 6 da vía convencional entre Ourense, Carballiño e Santiago. Ten medo que pase algo, que caiga algo. Bueno, que vamos a facer, non? Vale máis prevenir. Contar e yo irme, todo bien. Tamén está suspendida a liña entre Ferrol e Asturias. O resto de trens seguen a circular, iso sí, con limitacións de ata 160 km por hora na liña de alta velocidade entre Ourense e Santiago. Pareceme ben, que vaya un poquinho máis lento.
bueno, pois para ir máis seguros e máis tranquilos. Iba a haber unha demora de que a limitacións de velocidade polo tempo tamén. Y en el de antes creo que sí que hay retraso, pero este de momento creo que va bien. Sí, tarde más o menos 20 minutos. Mensaxes como esta alertaban os viaxeiros de posibles atrasos por mor das condicións meteorolóxicas. De que si se pudiera evitar los desplazamientos que Renfe habilitaba cambios de devoluciones gratuitos para el día de ayer y de hoy. Será preciso un recoñecemento da infraestructura antes de recuperar a normalidade na circulación ferroviaria, algo pro que aínda non hai data. Sobre o accidente de Adamuz, a Audiencia Nacional acaba de abrir dilixencias previas contra o ministro de Transportes, Óscar Puente, por delitos de homicidio imprudente. O xuíz pídelle á Fiscalía un informe para determinar as competencias nesta investigación. Nas últimas horas, soubemos que o Adif admitiu que había unha errata nas instruccións para facer a soldadura da vía que rompeu, pero di tamén que resolveu ese fallo na obra e que a soldadura se fixo coa norma técnica correcta. Antes de coñecerse a decisión da Audiencia Nacional, o ministro de Transportes, Óscar Puente, defendía a súa xestión e restaba importancia ás declaracións do propio presidente da Comisión de Investigación de Accidentes Ferroviarios, Ignacio Barrón, que dixo que a liña Madrid-Sevilla non se remodelou por completo, tal e como afirmara o ministro. Cualquier disquisición sobre la renovación o no de algunos tramos de carril es irrelevante para el accidente. Manifestar sorpresa desde un entorno ferroviario altamente cualificado sobre cuál ha sido el contenido, el alcance de la renovación, a mí sí que me produce sorpresa, porque esa información está disponible públicamente. Todos creíamos que se había hecho una remodelación, una renovación integral de la línea Madrid-Sevilla después de 30 años de funcionamiento y no ha sido así. Joseph trouxo refachos de vento moi fortes, unha das imaxes máis impactantes vímola en Salvaterra de Miño, ao sur de Pontevedra. Alí, o aire, Carlos, levou voando literalmente o tellado enteiro dunha casa. Sí, Marta, estes son os restos do tellado que esta noite arrincou o vento aquí no barrio de Cima de Vila, no concello de Salvaterra de Miño. Como vemos, é o tellado completo, a cuberta completa dunha vivenda unifamiliar, unha casa que está ao outro lado do terreo que imos ver agora, e que dá mostras da forza que tivo o vento, porque arrincou estes anacos, esta cuberta, pois prácticamente 50 ou 40 metros de distancia. A casa, como podemos ver, quedou descuberta, esa parte que agora mesmo non ten protección e o fallado, así que a familia xa tivo que tirar parte das cousas, parte das pertenzas que tiña ali guardadas, pero que a auga xa se está filtrando o primeiro andar, que é a zona na que vive a familia e que agora mesmo tampouco se pode habitar. Así que agora mesmo o que están facendo é intentar tapar a casa con unha solución de emerxencia, con algunha lona ou algo semellante, para máis adiante buscar a posibilidade de colocar unha nova cuberta. Pero, como dicimos agora mesmo, a forza do vento foi moi patente aquí esta noite en Salvaterra. Grazas, Carlos. Esa forza do vento tamén está detrás do corte de luz na empresa Frigolouro no Porriño. A incidencia paralizou a actividade na fábrica con máis de 700 traballadores. Mónica. Si, o corte na suministración eléctrica producíase sobre as 5 da mañá. A causa foi a caída dunha árbore sobre o tendido eléctrico moi preto destas instalacións de Frigolouro no Porriño. Mentres trataban de solucionar a avaría, os máis de 700 traballadores da empresa agardaban a que se reanudara a actividade da fábrica que, como dicimos, estivo durante 5 horas paralizada. É unha incidencia máis que deixou esta madrugada o forte vento do temporal no interior da provincia de Pontevedra. Frigolouro, centro filial de Coren, valora agora os danos que o corte eléctrico puido causar nas súas instalacións e tamén na produción. Pois tiñamos que entrar ás 6 da mañán e chegamos aquí un pouco antes e dixéronos que non había luz, que non se podía pasar. Pero aquí é habitual, cada ano, cando hai un temporal, sempre pasa. Marchar, ir a buscar unha cafetería onde meterse, tomar uns cafés e así, nada máis. Agora xa nos avisaron para volver. O río Miñor desbordouse ao seu paso por Gondomar, anegando espazos públicos, garaxes e establecementos. Así pasaron a noite en Gondomar, pendentes da chuvia e da enchente do río Miñor que anegou o centro urbano. Aquí este río de aquí arriba da carretera general, a agua iba a rente o puente iba a tope.
e a agua salía por encima do muro de detrás da plaza, pero parecía un río. Que Conchi baja que tienes el agua dentro. E nada, baixamos, empezamos a limpiar, pero era inútil, mentres a marea non baixara, o matadeiro todo por aí, e que veías, pero hasta a mitad das ventanas estaba todo coberto de auga. Así continuaban esta mañá algúns espazos en Gondomar, lóxico atopar os afectados achicando a auga de garaxes, limpando os baixos ou sen poder traballar, como na Praza de Abastos. Como 40 centímetros ou 50, sí. Que queredes que os diga? O día foi perdido, de vendas foi totalmente perdido. Co daño que nos supón tamén en canto a material. Outros máis afortunados conseguiron vencer a enchente do río con barreiras. Mercamos unha barreira en Valencia especial. Este ano libramos bastante, a verdad que entrou pouquiño e gracias a iso estamos ben. E que en Gondomar estes asolagamentos son frecuentes cando a enchente do río coincide con precipitacións tan fortes. Hoxe é un día de moito traballo e de valoración de danos. Na provincia de Ourense os desbordamentos foron do río Támega en Oimbra e o Arnoia en Baños de Molgas. O río Avia obrigou tamén a cortar a ponte da Quinza e a estrada que une con San Cristobo. En Ribadavia está moi pendentes tamén do río Miño, que xa está no límite de alerta vermella o seu paso pola Peroxa. E na cidade de Ourense afundiuse o firme dunha rúa que permanece cortada. Hai caos no tráfico por esta fochanca no medio do carril. Tamén houbo enchentes dos ríos na Barcala e no Sar. O propio Sar rebordou en varios puntos da comarca. Esther. O río Sar rebordou en varios puntos como esta parroquia de Lamego ou Codesido en Rois e tamén en varias parroquias de Padrón. Foi unha noite complicada, din os equipos de emerxencias, hai aínda vías, sobre todo municipais, aínda cortadas pola auga porque pasa por Ribadelas e tamén vimos operarios dos servizos de limpeza traballando para retirar árbores que cortaban estradas. A situación, xa dicimos, foi complicada nesta comarca do Sar e tamén na da Barcala. Hoxe, esta mañá, asustaba a forza que levaba o río Tambre á altura de Pontemaceira. Impresiona a imaxe do Tambre a vista de dron. E máis aínda á beira do río. Esta noite pouco durmiron na Pontemaceira, temendo que a auga se lles metera na casa. Sin dormir varios días, porque claro, teñen que levantar os muebles para arriba, sacar congeladores das casas en tractores e facer, coa agua, coalla pendientes do río seguido. Pendentes do río, neste caso do Sar, tamén están en Padrón. Rebordou en varios puntos. Nesta zona de Lamas, a enchente ameaza as casas. Vías de acceso anegadas que incomunican algunhas vivendas. Casas afectadas que teñamos coñecemento ahora mismo hai unha, dentro dunha zona xa habitual que suele pasar isto. A espera de que a marea baixa axude a aliviar a auga, houbo que cortar varias vías en Padrón e tamén en Rois. Así estaba a contorna do Sar no lugar de Lamego. De momento non chegou ás casas, En Codesido desta vez non quedaron comunicados pola enchente, pero grazas a que xa teñen outra saída, porque o río volveu a negar a ponte. Foi moita a chuvia que caeu, entonces aquí esta aldea de Codesido, de Rois, sempre pasa esta de chuvia así e inúndase. Suerte que ahora se lle arreglou a pista, salen a lava hasta vales. Na comarca seguen atentos á evolución do Sar e vixían o Ulla, que de momento segue no seu leito e non rexistrou incidencias. As previsións cumpríronse, recolléronse máis de 150 litros dentro da área que estivo en alerta vermella por chuvia, en concreto onde máis choveu foi en Forcarei, onde levan xa 173 litros por metro cadrado. Ollo, porque o segundo concello onde se recollía máis auga era en Santa Comba, que non estaba na zona de máxima alerta, non houbo grandes problemas, pero houbo veciños que pasaban a noite en vela pendentes das enchentes do Tambre e do Dubra. O Tambre rebordou en Portomouro, anegou hortas e patios e deixou somerxidas mesas e pérgolas. Subiu case 2 metros de nivel e acabou entrando ata o patio da casa de Ramón, que non puido descansar ata preto das 5 da mañá. No día de onte, sobre as 4:30 da mañá, chamei personalmente ao 112 para comunicarnos co propio embalse para ver as posibilidades de que puidese aliviar algo máis, pero desde ali xa nos comunicaron que estaban aliviando o máximo que lle permitían os seus protocolos. O caudal subiu varios metros, ante situacións como estas temos pouco marxe de maniobra. Depois estás 5:30,
pendiente a ver se xa non subeu máis, desde as 4:30 non volveu a subir o río e xa empezou a baixar, depois xa me metí na cama. Explícanos Ramón que a casa é de mediados do 19, dinos que a peor inundación foi nos 80 do século pasado, cando tiveron o río 5 días metido na casa por unha avaría nas comportas. Botamos con unha agua na casa, pois 5 ou 6 días. Desta vez o maior problema foi que se lle mollou a leña. O Val do Dubra non estaba entre os 16 concellos que onte foron avisados co sistema Esaler, pero acabou acumulando 150 litros metro cadrado. A suba do Tambre e do Dubra non chegou a anegar, como en outras ocasións, o patio do colexio, pero o arrastre de terra e de pedras provocou atascos nos sumidoiros de Benvibre, que aínda esta mañá trataban de solucionar os operarios de Viacua. Miren a imaxe, a chuvia acumulada nas últimas horas deixa esta imaxe espectacular tamén nunha das paisaxes máis espectaculares e turísticas de Galicia. Así, con esta forza, descarga auga na fervenza do Ézaro, no concello de Dumbría. O río Xallas vai cheo porque tamén choveu con abundancia nesta zona da Costa da Morte e xa ven o impactante que é a imaxe a estas horas. Máis reconto de danos derivados da chuvia que asolagou garaxes en varios concellos. En Bertamiráns, por exemplo, moi preto de Santiago, levan 24 horas achicando auga. Os veciños empezan xa a avaliar perdas. Nuria. Sí, perdas, Marta, que veñen dadas porque hai poucas horas este garaxe no que estamos de Bertamiráns era unha auténtica piscina. Como ben dis, foi achicada a auga durante horas, aínda quedan un par de dedos de altura, pero ollo, teñan atención a esta columna, se fixan nesta marca, este é a altura que acadou a auga, uns 50 centímetros. Por sorte, os veciños, axudados polos efectivos de emerxencias, conseguiron sacar a tempo os vehículos, coches e motos, e non hai que lamentar danos nese aspecto, pero cousa distinta é o que se gardaba nos trasteiros, nos rochos, todo tipo de enseres, tamén xoguetes, instrumentos musicais, multitude de cousas que os veciños dan totalmente por perdidas. Ademais, este non é o único edificio aquí en Bertamiráns afectado polas enchentes nos garaxes, hai tamén outros bloques de vivendas e tamén casas particulares. E volven a activarse os avisos por nevaradas e desta volta ademais en zonas das 4 provincias galegas. Na montaña de Lugo, no sur de Ourense, xa se empezou a notar a intensidade da neve. A partir de agora pode nevar en moitos outros puntos de Galicia. Chove sobre mollado en toda Galicia e ademais no interior e zonas de montaña neva sobre nevado. Estamos un pouco sorprendidos porque non pensamos que iba a caer tanta cantidade de neve, encima da que xa temos. 3 días de maravilla, non poden ser peores xa. Eu levo ben tempo aquí e nunca foron tan malos como vai estes días, sobre todo o aire, que iso mata a un. E, bueno, e así, a aguantar. As folerpas volveron caer durante a mañá nas cotas máis altas, gañando intensidade a medida que avanzan as horas. Molesto para algúns, non tanto para outros. Aquí en Piedrafita pois é unha atracción, a verdade. É que o fin de semana moitísima xente se acercou a disfrutar da neve cos nenos. A nós nada, estamos jubilados e non nos afecta para nada. Salimos porque queremos, non por obligación. Con esta meteoroloxía compre extremar as precaucións ao volante. Aquí tamén a verdade é que temos un gran servicio para sobre todo quitar nieves, están traballando continuamente. Andar con cuidado, despacito, y hay sitios donde ya no se da llegado, sobre todo ahora que empieza a nevar mucho, pero bueno, yendo poco a poco y con calma. Borrasca tras borrasca, nas zonas de montaña, a neve estáse a volver moi habitual este inverno. Pois xa en Navidades, agora... A verdade é que fai anos que non temos un inverno tan duro, de tanta nevada continuada. Antes nevaba, caía ben neve, despois ao mellor tardaba uns días en marchar, pero estaba bon tempo, pero isto... As folerpas mesmo se deixaron ver en Lugo capital. Pois a curto prazo non se albisca moita melloría, polo que coas últimas chuvias e as que están aínda por vir, seguirán chegando borrascas e moitos podemos ler nas últimas horas en distintas informacións de feito que Galicia pode ser, Diego, un dos puntos onde máis chove do planeta. Este gráfico ten a resposta, fíxase. Este é o carreiro de humidade que se transporta ás capas baixas da atmosfera e chegan dende o trópico. Polo tanto, esa humidade
danos de cheo na nosa comunidade. E se repite con moita frecuencia, como nas últimas semanas, e a previsión tamén indica que iremos polo mesmo camiño, ten sentido que acaba de decir Marta, que Galicia, se non é o que máis, pode ser un dos puntos onde máis está chovendo do planeta. É certo que ten que darse unha circunstancia que tamén se está dando, cunha borrasca moi preto das Illas Británicas. Joseph está situada ali, e co anticiclón bastante retirado sobre as Canarias, o que facilita ese carreiro cargado de humidade. Esta é a resposta a que este chovendo tanto. Por exemplo, onte en Santa Comba, nas últimas horas, recolléronse por riba dos 200 litros e non estaba en aviso de nivel vermello, estaba en laranxa, e outras zonas do oeste e do sur de Galicia pois superaron con certa facilidade os 100 litros, cantidades de auga pois moi por enriba do habitual dunha borrasca normal. Galicia é líder mundial na reparación de muiños eólicos. Unha empresa de Oroso arranxa pezas chegadas de todo o mundo. O presidente Alfonso Rueda visitou hoxe as súas instalacións e asegurou que a Xunta seguirá impulsando o sector eólico. Ata esta empresa de Sigüeiro chegan cada día para reparar pezas dos eólicos dos Estados Unidos, o Brasil ou Australia. Agora incorporan un novo banco de probas que aumentará a fiabilidade dos resultados. Nos permitirá validar reparaciones y reingenierías con los más altos estándares requeridos por el mercado, reducir tiempos de respuesta y ofrecer a nuestros clientes una fiabilidad todavía mayor. Os empresarios lamentan o bloqueo xudicial do sector eólico en Galicia. Galicia ha perdido esa pujanza que tenía, hemos sido superados por otras comunidades sin esas dificultades, sin esa judicialización, ¿no?, de los procesos de instalación. Na mesma liña se pronunciou Alfonso Rueda. O presidente da Xunta asegura que seguirán apostando por esta enerxía verde. Y todos estos que dicen que la energía eólica supone un expolio, porque hay gente que lo dice y que por sistema se opone a cualquier procedimiento, no es normal que todas las peticiones de instalación eólica, de nueva instalación que hay en Galicia, todas se recurran por sistema. A repotenciación dos parques reducirá o seu impacto ambiental ao eliminar o 80% dos muiños en Galicia. Este martes o Parlamento de Galicia tivo que cambiar a orde do día do pleno porque varios deputados tiveron dificultades para chegar polas incidencias do temporal. Dous deles mesmo quedaron feridos nun accidente da AP9 do que lles falábamos nos primeiros minutos deste telexornal. Os deputados permanecen ingresados a estas horas. Xesús. Ola, que tal? Pois así trátase de dous deputados do Grupo Popular pola provincia da Coruña, Roberto Rodríguez e Gonzalo Trenor. Son dous dos implicados no múltiple accidente desta mañá na autoestrada P9 no sentido a Coruña-Santiago. Permanecen agora mesmo en estado de observación no Hospital Clínico de Santiago e nos contan que polo momento o seu estado non parece que revista gravidade. En todo caso, este feito sumado ao retraso doutros deputados en achegarse ao Pazo do Hórreo por dificultades precisamente para circular polas estradas fixo que os voceiros dos grupos parlamentarios a primeira hora están a ver nas imaxes como testemunha tamén o presidente da Xunta acordasen cambiar a orde do día e deixar as iniciativas que requiren de votación para esta tarde e para a xornada de mañá. A situación dentro do Grupo Socialista no Concello de Lugo suma unha baixa. O concelleiro Mauricio Repeto deixa a súa dedicación exclusiva no goberno municipal para regresar á súa profesión. Como consecuencia, o alcalde Miguel Fernández queda únicamente con 3 edís dedicados a tempo completo ao Concello. Este abandono ven sumarse á baixa de militancia da tamén concelleira María Reigosa, que exerce agora como independente. O Goberno aproba no Consello de Ministros a regularización exprés de 500 millón de inmigrantes. Poderase acoller a esa regularización os que leven un mínimo de 5 meses en España. Teñen que ter cumpridos estes 5 meses antes do 31 de decembro de 2025. O segundo dos requisitos para acollerse é non ter antecedentes penais. A medida vai beneficiar uns 500.000 inmigrantes. O Partido Socialista pactou esta regularización con Podemos, aínda que non precisaba do apoio dos morados, xa que ao ser un decreto lei pode esquivar a votación no Congreso. María Cheda.
É o xeito do goberno de reconducir a súa relación con Podemos. Efectivamente, nin precisaban dos seus votos, pero con este xesto achegan posturas ante unha eventual presentación dos presupostos. O Partido Popular insiste, están a favor da regularización dos migrantes, pero non dun xeito masivo e por riba de todo sen pasar por un debate na Cámara, no Congreso dos Deputados. Un novo decreto que din o que pretende tapar a crise ferroviaria na que vive sumida o país. O Goberno estima que as solicitudes para se beneficiar desta regularización extraordinaria estarán disponibles no mes de abril. Todo aquel que a presente poderá traballar en España desde ese momento. Cuando la realidad social va por delante de la burocracia, el Estado responsable es el que actúa para ordenarla, no el que mira hacia otro lado. O PP cree que o Goberno só quere que se deixe de falar da crise ferroviaria e di que a medida só beneficia ás mafias que comercian cos migrantes. El Gobierno sigue frivolizando con cuestiones importantes. Las regularizaciones masivas son ilegales y que lo que hay que hacer es regularizar persona a persona. Lo que hacen es llamar a las mafias para que sigan trayendo a personas y poniendo vidas en riesgo. Tamén o sindicato maioritario da Policía Nacional, que ten a competencia exclusiva en temas de estranxeiría, cree que o Goberno lanza unha mensaxe perigosa, que ademais é inasumible. Esto, como decimos, va a crear un efecto llamada que va a hacer que miles de personas se jueguen su vida en manos de mafias que van a traficar con esas personas. Es materialmente imposible que los compañeros de extranjería realicen esa regularización. Eses compañeiros, apuntan desde Jupol, están xa saturados na meirande parte do territorio nacional. Continuamos en Madrid, porque se está celebrando no Congreso un pleno extraordinario para aprobar o coñecido como decreto ómnibus, no que se mestura a suba das pensións co freo dos desafiuzamentos e outro que contén as axudas ao transporte. María, estamos ante a primeira derrota do Goberno neste 2026? Pois todo apunta a que sí, porque a votación será nos vindeiros minutos, están xa rematando os diferentes grupos parlamentarios e todo apunta á crónica dunha morte anunciada. Falábamos ese decreto ómnibus, xa estivo na Cámara, xa foi tombado e hoxe todo apunta o mesmo cos votos negativos do Partido Popular, de Junts e de Vox. Insisten os populares en que non se pode mesturar nun mesmo texto a suba das pensións coa protección, din os ocupas. A mesma sorte podería correr tamén ese decreto das axudas ao transporte, esta vez cos votos en contra do Partido Popular e de Podemos. Din os populares que os cartos agora hai que gastalos nas infraestructuras, sobre todo neste momento, así que sí, todo apunta a que hoxe a primeira derrota do Goberno na Cámara no Congreso dos Deputados neste ano 2026. O paro baixou en 118.000 persoas en España o ano pasado. Son os datos da EPA do cuarto trimestre, que son os que nos dan o balance xa anual completo de 2025. O desemprego baixa menos que en anos anteriores, pero, importante, a taxa de paro queda por baixo dese 10%, algo que non pasaba, non o víamos dende a crise de 2008. O número de parados queda por baixo dos 2,5 millóns. E, ademais, creouse emprego con 605.000 ocupados novos ata superar os 22 millóns con 400.000. En Galicia tamén baixou o paro ano pasado en 2.500 persoas. A taxa de desemprego queda aquí no 8,2%, case 2 puntos menos que a media estatal, e o número total de parados rolda os 107.000. Aquí tamén se creou emprego con 33.700 novos ocupados, hai case 1.187.000 ocupados nestes momentos. Cambiamos de asunto. Un home morreu e unha muller quedou ferida grave en Menorca ao caer unha rocha de gran tamaño sobre a súa casa. As vítimas de 65 e 60 anos quedaron atrapadas baixo os cascallos. Cando chegaron os equipos de emerxencias, o home xa morrera. A muller foi evacuada en estado grave. Houbo que desaloxar por precaución 4 familias das casas lindeiras. En Sueca, Valencia, pasou a disposición xudicial o pai
que asasinou un amigo do seu fillo segundo a súa propia confesión. Ás portas do xulgado houbo momentos de moita tensión por parte dos familiares e amigos da vítima. A nai do pequeno morto desmaiouse, necesitou atención sanitaria. Segundo varios medios locais, a autopsia confirmou que o menor recibiu varias coiteladas no peito. O crime ocorreu no baño da casa onde a vítima, de tan só 13 anos, acudiu a xogar co fillo do asasino confeso. E en Portugal están moi pendentes a arestora dun buque holandés que está sen control fronte á costa en Figueira da Foz por causa do temporal. Brais. Si agora mesmo o buque de pabillón neerlandés está a uns 40 kilómetros do Cabo Mondego escoltado pola Mariña portuguesa. O estado do mar está complicando as labores de acompañamento e está previsto que un remolcador oceánico noruegués poida asistir ao barco esta noite. O plan é trasladalo cara ao sur, a Setúbal ou Lisboa. Lembremos que o Eikborg quedou prácticamente a deriva onte luns ao impactar o seu temón cun banco de area cando abandonaba o principal porto do centro de Portugal con 6 tripulantes e 3.300 toneladas de pasta de papel. Foi afastándose da costa moi devagar cunha única hélice activa na proa. Os comandos do porto de Figueira da Foz alertaron de que pode acontecer unha desgracia en calquera momento. Ademais, o porto permanece pechado pola inusual acumulación de area nas súas augas. Ese onte e tamén durante a madrugada a chuvia foi, sen lugar a dúbidas, como xa contamos neste telexornal Mediodía, a gran protagonista, a neve. É a que vai ocupar o seu lugar nas próximas horas con todo o interior da comunidade, ou case todo o interior da comunidade en aviso por nevaradas. É certo que na montaña vanse acumular grosores máis importantes, 10 centímetros nesas montañas do leste de Lugo e tamén Ourense. Temos dificultades para velo, pero imaginen que é a comarca de Valdeorras en concreto, dende a rúa, onde ali os grosores poden achegarse aos 2 centímetros con esa visibilidade condicionada tamén polas precipitacións que xa son en forma de neve. Eso non fíxense no mapa previsto para as próximas horas. Neve en cotas relativamente baixas, co interior en aviso, alrededor dos 600 metros é onde se poden acadar esos grosores no interior, nas zonas altas, pois 2 centímetros, nas montañas podemos chegar aos 10. Non quero esquecerme de falar do temporal marítimo, que tamén vai continuar nas próximas xornadas con moito vento e sobre todo con moito mar de fondo, e ollo cos episodios treboentos que tamén nos poden acompañar nas próximas horas, fundamentalmente en áreas próximas ao litoral. Por lo tanto, seguimos falando deste inverno cru e duro que seguiremos contando, como sempre, despois dos deportes no Tempo Mediodía. A ver se adiviñan para que facía cola toda esta xente no Xapón. Pois para despedir os 2 pandas xigantes que vivían no zoo de Tokio e que tiveron que devolver á China para a tristeza de moitos fans. A marcha dos animais é un efecto máis da tensión diplomática entre a China e o Xapón. Parecen imaxes do domingo fareleiro de Xinzo, non o son. Son as batallas de bolas de neve que se repiten estes días en cidades dos Estados Unidos. Estas, en concreto, en Washington, en Nova York. Como ven, os que poden optan por poñerlle boa cara ás nevaradas históricas deste inverno. Así, con estas imaxes rematamos o telexornal Mediodía. Vémonos mañá.